E hoxe falamos de rock, porque os xoves nos poñemos así, pois moi festivos, iba a decir, porque o rock para nós é unha festa, e para o noso experto en música rock, Fernando Sampedro, pois os xoves hai que falar no nome do rock and roll, buscando que concertos de os numerosos palos e polas que ten este género musical, pois podemos atopar en directo esta fin de semana na comarca. Don Fernando y Sampedro, ¿qué tal? Moi bons días. E Sánchez, para servirle. Mira, a ver se somos primos, porque eu tamén son Sánchez de segundo. Ai, pois é posible, porque Sánchez somos moi poucos neste país, Sí, pouquísimos. E Díaz, como son eu, tamén poucos. Son apelidos rusos, é o que ten. Claro. Sí, home, sí. Bueno, habría que bucear nos nosos ancestros. A ver, bueno, ahora hai moitas webs que se dedican a eso, non? Bueno, eu teño ata escudo de armas que encargara unha vez o meu pai, non sei onde, porque antes ata podías facer nas feiras, que había postos que te facían o escudo de armas, non sei se foi a un experto destos que los hai, pero o meu pai o encargara unha vez, non sei se costara o equivalente aos 20 euros, non sei eu, non? Pero lembro ter ata ver o meu escudo de armas da miña familia, fíxate ti. Anda, Cosa, como soa tan, que raro soa hoxe en día, non? Sí, pero bueno, está ben, sempre é un bogador, non, para ter nun salón. Efectivamente, xunto coas cabezas de corzo, non? E de Xabarén, e os touros ali colgados na... Sí, pero eso agora xa está mal visto. Sí, non, a verdade é que sí. Queda como raro, evidentemente. Sí. Bueno, nos vamos a andar polos cerros de Úbeda, que nos pasa sempre, sobre todo a min. Imos ao gran e imos falar de que concertos interesantes temos esta fin de semana. Temos ou non temos? Temos. Despois da nosa ausencia aquí nas ondas estas 2 últimas semanas, tampouco é que houbera aí gran cousa, coincidindo coa Semana Santa, pois non é como Navidades, non é Carnavales, estas datas de señaladas non son as máis apropiadas para facer concertos, porque a xente andamos a outras cousas, non? Cada unha as súas, pero non son as datas máis apropiadas. Pero agora xa que volvemos á normalidade, aínda que os xoves que ven é festivo, haberá quen faga moito faga ponte, bueno, o 1 de maio sempre me fixo moita gracia que o Día do Traballador, que se celebra o Día do Traballador, non se traballa. Pero bueno, é así, non? En fin. Bueno, non desvariemos máis. Pois temos dous concertiños estes días. Ademais, ningún deles na cercanía. Os dous en Santiago de Compostela, o sea que temos que ir á Sala Capitol, pois podemos meter un par de viaxes a Compostela, se non terminamos de facer mañá venres algo, podemos poñernos, plantexarnos outras tareas, aparte de ir ao concerto, pois podemos rematalo o mércores, a víspera de festivo, dese xoves día 1, e bueno, pois visitar a considerada, e bueno, con todo merecemento, non? O decimos moitas veces, a mellor sala de concertos de Galicia é unha das mellores de España, non? Que aparte está de 90 aniversario, non como sala de concertos, sino o antigo Sala Capitol antiguamente foi un cine, sigue tendo esa estrutura de cines, non ten as butacas, agora é o patio de butacas non está donde bueno, o foso onde está o público, non, na parte de abaixo, ten tamén unha parte de arriba que se habilita para cando os concertos sobrepasan determinado número de persoas. Bueno, sigue tendo esa estrutura de cine reconvertido a sala de concertos, xa máis de 20 anos que é unha sala, e agora, pois, o ano pasado, baixo a nova xerencia dun clásico compostelán, non? Castea Compostelán, como é Fran Reixa, pois o promotor, bueno, un agitador cultural dos 90, ao frente da Reixa Tenda, tamén, non? Pois, unha das tendas de Santiago,
especializada en roupa e cultura pop en xeral, discos, libros, roupa, xa digo, complementos, bueno, unha boutique, non? Que é un pequeno clásico da cidade de Compostela, salvando un pouco as distancias, a versión pop do que é aquí psicodelia, non? A tenda psicodelia. Ninguna destas minicuñas están pagadas, o facemos todo por o arte e por difusión da cultura. Sí, porque son espacios locais que obedecen, ademais, tamén. Non? Son puntos comerciais, pero son referentes culturais, claro, porque ademais son onde van aficionados, onde hai moitos anos, levan moi implantados, digamos, en ambas as dúas cidades. Se venden entradas para os concertos ali, se presenta eso, libros, discos, bueno, son espacios referenciales, non? A Reixa en Compostela e Psicodelia aquí na Coruña, pois, bueno, sitios os que sempre é conveniente darse unha volta. A mí me lembra moito, Fernando, estes dous establecementos, o que significou Portobelo aquí en Coruña e en Galicia durante moitos anos, non? Claro, tamén. Evidentemente, Portobelo era unha tenda de discos, bueno, tamén con algún complemento de vez en cando, pero basicamente foi unha tenda de discos que durante 40 anos pois aí estivo, non, educando musicalmente a varias xeracións de melómanos, entre os que me incluo, vamos, creo que calquera que pase dos 30 anos, 30 e pico, débelle moito a Portobelo. Todos os discos que non sabías onde os podías atopar, vos atopaban ali, e ademais ali podías atopar todo o novo, o de vanguarda na música, sempre sabías que o ías ter ali. Sí, si non, pois encargalo, xo traían de Londres, si facía falta, Jaime Portobelo, que en paz descanse, pois viaxaba a menudo a Londres a vir cargado de material, non? Mira, agora xa non o podería facer, porque... No, é verdad. Con isto do Brexit... Podería, pero costaría moitísimo máis, claro. Claro, xa non compensaría. Pero bueno, durante moitos anos, pois, pudo facelo para o noso deleite, non? Eu sempre recordo, por exemplo, pois, o que lle teño máis cariño, que non sei se era verdade ou non, pero Jaime mo vendeu así, de que cando saiu no ano 87, se publicou exactamente o 21 de xulio de 1987, saiu Appetite for Destruction, o disco dos Guns N' Roses, non? E, bueno, pois aquí en España non se editou, iba pasando un mes, iba pasando outro, non chegaba a edición española, e, bueno, eu fui a Portobelo un día e lles preguntei, digo, pero me poderedes conseguir unha copia, tal? Non te preocupes, cando vaya a Londres te traigo unha e tal. E, bueno, pois así foi, creo que era un poquinho antes de Navidad, foran a Londres e me trouxera pois, ese exemplar de Appetite for Destruction de Guns N' Roses, que ainda teño agora aquí nas miñas maus, fíxate, coa súa portada original censurada, e bueno, pasa por ser, me dice, bueno, solo pude conseguir unha copia, o sea que vas a ser la primeira persona en Coruña que tenga Appetite for Destruction. Non sei se era verdade ou non, pero ilusión fixo. Ese tipo de detalles e de anécdotas que tamén a persoa aficionada son para lembrar. Imagino que esa anécdota túa é un recordo desos inesquecible, non? Sí, por suposto, é un dos meus discos favoritos de todos os tempos, unha obra mestra como hai poucas, e bueno, pois aquí está, e o conseguín pois gracias a Jaime Portobelo, non? O meu granito de arena na súa memoria. Pois, e tamén para Javier, claro, durante moitísimos anos, que tamén era parte fundamental, non? Do Jaime como dono e empresario e Javier como encargado e traballador ali, o que máis horas botaba, pois tamén Javier sigue vivo, afortunadamente, xa jubilado, pero bueno, tamén
tamén foi un personaxe moi importante na cultura musical desta cidade. Por eso a importancia deste tipo de establecementos, decía, falabas ti antes dos que nos ocupaban, ¿no? de psicodelia, en este caso, pois o establecemento de Reixa en Santiago, a importancia destes templos, un pouquiño da educación e da cultura pop, musical e rock, non? Nas últimas décadas aquí en Galicia. Por eso hoxe viñan a colación e o gallá houvese máis establecementos. Pero bueno, decías, a todo isto ao fío de que temos concerto pronto, non? Pois sí, de que temos aí para estes días, nos desplazaremos un par de veces a capital galega, porque, por exemplo, mañá venres chegan a descargar na sala a presentarnos o seu novo álbum, xa por fin, a Galicia, unha das bandas con nome máis rimbombante, curioso, estrafalario, poñedelle o adxetivo que queirades, pero que tamén é moi recomendable. Aínda que polo nome digas, bueno, igual isto que é unha pachanga, non me pises que llevo chanclas parte 2, non. Derbi, motoretas, burrito, cachimba. Como? Como, mande? Repitan conmigo. Derbi, motoretas, burrito, cachimba. O nome se las trae. Efectivamente. Claro, ti ves ese nome, queiras que non vai te chamar a atención. Bueno, pois eles son os máximos representantes de un mini movimento, mini estilo musical, subestilo, chamémoslle así, que se está dando en chamar nos últimos anos a Kinkidelia. Mezcla de música kinky, ¿no? de aquelas cancións del Torete, del Vaquilla de los Chichos, de los Chunguitos, dos primeiros 80, con música psicodélica. Bueno, eso é, digamos, a forma pretenciosa de decilo. A máis normal sería que son os heredeiros de bandas como Triana, ¿no? de ese rock andaluz que comenzou precisamente con Triana a mediados dos 70, baixo o management dos irmáns García Pelayo, sí, os mesmos que logo se fixeron famosos polas súas técnicas para desbancar casinos, que hasta teñen unha película e todo. Sí, señor. É posible que che soe a historia. Sí, sí. Pois os Pelayos, non? Bueno, pois os Pelayos, antes de ser desfalcadores de casinos, pois foron managers musicales e levaron a bandas como Triana, Medina Zara, bueno, son Alameda, son uns personaxes importantes, tanto Javier como Gonzalo. Eu teño contacto con Javier a día de hoxe. Gonzalo está máis enfocado a dirixir cine, bueno, un cine que estrena en YouTube, porque ninguén yo quere estrenar películas de baixísimo presuposto, que casi ríase vostede de Ed Wood. Caramba, pois sí que, entón, sí que son de baixo presuposto, sí. Sí. Bueno, Javier, pois sigue, bueno, está jubilado tamén, pero sigue sendo fan da música, e bueno, pois sempre disposto a falar con quen o queira escoitar, de contarte as grandiosas historias de aqueles anos, non? De todas esas bandas andaluzas, as que podemos incluir non no rock, pero sí ele coñecedor de como chegaron, de como se fixeron famosos, todo o que hai detrás, pues, los chichos e los chunguitos, non? Bueno, eso daría para moitísimas horas de charleta. Bueno, si tuviéramos tempo, podíamos chamar un día a Javier García Pelayo que nos contara algunhas historias daqueles tempos. Pois seguramente sería un programa moi interesante, porque evidentemente forma parte da historia de toda esa época. Claro. Bueno, pues repitan de nuevo, se han quedado con el nombre ya, Derbi, motoretas, burrito cachimba. Estaba eu pensando, sí, aprendín, sí. Ahora hai que ver que tal tocan, non? Que creo que ven. Efectivamente. Pero bueno, a ver, contan coa garantía aquí de Radio Culleredo. Eso, que os recomendamos. Entón van a triunfar seguro. Exacto. Chegan a presentar
presentarnos o seu terceiro álbum, que leva o título de Bolsa Amarilla e Piedra Potente. E tamén os nomes son cuidados, eh? Sí, sí. Bueno, é o sucesor o primeiro álbum, se chama como eles, é homónimo, o segundo publicaron no ano 21, era simplemente Hilo Negro. Bueno, igual os máis cinéfilos os recordades porque son tamén os responsables da banda sonora de la película Las leyes de la frontera, de Daniel Monzón. As cancións que son nesa película son de Derbi, Motoretas, Burrito, Cachimba. Igual por aí ustedes xa máis localizados. Claro, bueno, o cal tamén dá unha idea de a súa implantación e de que non son un fenómeno que non se agocha nada debaixo do nome, sino que hai moito máis. Efectivamente. Esa película, ademais, dirixida por Daniel Monzón, pues, lle valiu un Goya a Checho Salgado, actor galego, que ahora anda por unha destas telenovelas da UN, non sei exactamente se é La Promesa ou Valle Salvaje, unha destas que botan pola tarde, na que está Sabela Arán, tamén. Bueno, hai dous galegos aí. Bueno, Derbi, Motoretas, Burrito, Cachimba, eso, veñen a presentar o seu terceiro álbum. Eso, imos encontrar esas raíces de rock andaluz, non? Tocadas con frescura e personalidade, con un toque añadido, extra, de psicodelia, e moitas referencias andalusíes, non? Caendo tamén nos parámetros do rock progresivo, en moitos momentos, temas largos, desenrolados, o estilo dos 70, non? Que tamén con momentos do hard rock, para o heavy metal, os sonidos máis potentes. Son unha cocteleira na que, partindo dese tipo de sons que fixeron grandes a Triana, non? Por decir o nome máis famoso e millor. Eu moitas veces sempre digo que a mellor banda que dou este país, pois, é Triana, non? Cada vez que os escoito teño esa sensación. Bueno, pois, para os máis modernos, pode decir que podemos emparentalos, salvando as distancias, cos australianos, atención tamén ao nome, King Gizzard and the Lizard Wizard. Tamén é un nome... Repitan, King Gizzard and the Lizard Wizard. Eso pronunciado así de aquela maneira. Se o decimos ben, sería King Gizzard and the Lizard Wizard. Ben pronunciado mal é un trabalenguas absoluto. Exacto. Bueno, King Gizzard and the Lizard Wizard é unha banda que nos últimos 15 anos leva publicados de estudio 28 álbums, o sea que teñen un pouco de incontinencia creativa, non? Pero bueno, non todos recomendables, pero aí están, non? De feito, van a estar prontiño en Barcelona facendo unha pequena residencia de 3 datas, 3 concertos diferentes, nos que variarán o seu repertorio, o sea, podes ir aos tres seguidos, porque o repertorio vai ser diferente. Bueno, pero de momento nos quedamos aquí. Mañá na Sala Capitol, Derbi, Motoretas, Burrito, Cachimba, pois unha das bandas máis orixinais e interesantes que hai no panorama nacional agora mismo. Non son uns meros heredeiros de Triana, aínda que teñan elementos, teñen a súa propia personalidade, moi bons músicos, música intensa que, bueno, en directo, pois, evidentemente, gana todavía máis, non? E esta sería a nosa primeira proposta para estes días. Pero, xa digo, o mércores facemos unha nova visita á Sala Capitol. Xa que encima o xoves é festivo, pois que millor, non? Porque temos pois a uns clásicos do outro lado do charco, concretamente procedentes de Bajo Flores, Buenos Aires, Argentina. Nos chega Rata Blanca, que é a banda sudamericana, xa non só argentina, podemos extrapolarlo a toda Sudamérica, a banda sudamericana máis importante de hard rock e heavy metal,
que hai no continente irmán, non? Non é a primeira vez que chegan a Galicia, pero sí levaban 20 anos sin vir por aquí. Bueno, pois como sempre con Walter Giardino, o guitarrista, un auténtico virtuoso, non? Comparado pois moitas veces con Ritchie Blackmore, con Jimmy Page, cos grandes, non? Das 6 cordas, o cantante Adrián Barilari, que aí siguen como membros máis longevos, non? Da banda. E aquí están pois para tocar todos os seus clásicos. Evidentemente non son tan coñecidos aquí en España como en toda Sudamérica, onde son auténticas estrelas e reverenciados a lo donde van. En España, pois, mira que viñeron veces, pero bueno, polo que sea, nunca tuveron ese mismo éxito. Outras bandas que copiaron deles, como Mago de Oz, sin embargo, sí o conseguiron, non? Misterios porque sí, é que Mago de Oz copiaron de Rata Blanca. Hai que decir as cousas como son, non? As cousas como son, non? Evidentemente. Exacto. E bueno, pois unha oportunidade para disfrutar en vivo non só a un virtuoso da guitarra e a un excepcional cantante, como son Giardino e Barilari, non? Sino, pois, escoitar, pois, os greatest hits, además en español, a banda que sempre cantou no noso idioma, pois de aqueles primeiros álbumes, non, que foron os que máis sonaron en España, como Magos, Espadas e Rosas, Guerrero del Arco Iris, Entre el cielo y el infierno. Bueno, pois unha colección de clásicos do hard and heavy a cargo dunha banda tan lexendaria, ao fin e ao cabo, como pode ser calquera das inglesas ou norteamericanas. Así que pois, tamén con ese espírito neoclásico, non, que caracteriza pois a guitarristas como Yngwie Malmsteen, non, tamén que fans da música clásica. Ese é o estilo tamén de Walter Giardino, que evidentemente é o que congrega todas as miradas da banda, non? Así que, pois, uns clásicos do hard and heavy mundial, neste caso sudamericano, argentino, para máis señas, que paga a pena verse, sobre todo se nunca os bichedes, porque descubriredes de onde sacarán moitas bandas españolas, xa non son Mago de Oz, podemos decir algunha máis tamén, Saratoga, por decir outro, ou Tierra Santa, de onde sacaron influencias ese tipo de bandas. Así que Rata Blanca o día 30, mércores, víspera de festivo, 30 de abril, na Sala Capitol de Santiago. Pois vaya recomendacións, Home, pois creo que non están nada mal, ainda que haxa que mover un pouquiño o cu hasta Santiago, creo que paga a pena. Pois, sí, dicía, bueno, vamos o venres e xa quedamos a semana, non? Porque algúns temos que traballar, e non, claro, pero sería unha ponte moi longa, pero non, seguramente a maioría non a pode facer, así que, bueno, que reserves esos 2 días, marchar mañá venres e o mércores, e disfrutar. A mí me quedou o Derby Motoretas Burrito Cachimba, teño curiosidade por escoitalos, Bueno, pois pongámoslle remedio inmediatamente, veña. Nos despedimos hoxe pois con a das primeiro single do seu novo álbum que nos veñen a presentar, que despois de tanta aparatosidade co nome e o título dos discos, pois se chama simplemente a canción coa que nos despedimos hoxe, La Fuente. Pois ese sí que é un nome sinxelo, home, eso sí que é un nome sinxelo. Non nos compliquemos máis a vida. Efectivamente, pois os escoitamos Derby, Motoretas, Burrito Cachimba, díxeno todo de seguido, con La Fuente, hoxe a canción da semana, un dos concertos que nos recomenda, como sempre, no nome do rock and roll, Fernando Sampedro. Fernando, nos escoitamos a semana que ven, non falando de música, porque é festivo o día 1, pero si de cine, se te parece. Me parece estupendo. Pois a nós tamén. E aos ointes espero que tamén. Un saúdo, grazas. Unha aperta, boa finde. Hasta logo.
través del cristal, y al otro lado la flor oscura de tu recuerdo. Le metí una pedra y me puse la flor pegadita en el pecho. Al arroyo me fui y en la orilla la ve, con la flor mi secreto. Allí mismo sentí que la noche se fue, poco a poco muriendo. Más cerca estaba de ti, algo estaban haciendo. Miré a través del cristal y al otro lado la flor oscura de tu recuerdo. Llevo del cuello una aguja de alacrán. Hasta la luna el veneno se abrirá. Fuiste a beber, aunque era de noche, y en tus ojos pude ver que no me has abandonado.